Preto de 25.000 pasaxeiros sucaron as augas dos ríos Sil e Miño en xullo e agosto nos catamaráns da Deputación de Lugo. A ocupación no mes que ven de rematar rondou o 90% da capacidade das embarcacións que navegan pola Ribeira Sacra. 15.000 persoas realizaron algunha das dúas viaxes que se ofertan dende o Club Náutico de Ponte do Sil, en Monforte, e pola ruta do Cabo do Mundo. Os datos indican a consolidación deste servizo que a institución provincial inclúe na oferta turística da provincia de Lugo. Notase unha tendencia alza de viaxes en pequenos grupos de familiares e amigos xunto a un aumento de usuarios internacionais, segundo o balance, feito este xoves pola deputada de Turismo Pilar García Porto. Para os vindeiros meses xa hai 7.000 prazas reservadas. Un dos principais atractivos das próximas semanas é a vendima que se poderá contemplar a bordo dos catamaráns. As persoas interesadas en coñecer as paisaxes da Ribeira Sacra dende os ríos poden facer a súa reserva na páxina web que lles amosamos nesta imaxe. A tempada remata na Ponte da Constitución con viaxes diarios do 3 ao 11 de decembro.